A lingua inglesa, hoxe triunfante no mundo enteiro, viviu uns séculos escuros idénticos aos que padecen a maior parte das linguas do mundo. Deles xa falamos noutros programas. Hoxe queremos reparar nas críticas a que se traducise a Biblia ao inglés. A normalización da lingua inglesa débese, en gran medida, aos predicadores itinerantes. Primeiro foron os dominicos e franciscanos no século XIII, e despois os lollardos, que eran grupos de laicos con certo protagonismo das mulleres. Uns e outros utilizaban a Biblia en inglés como base da predicación. Altos eclesiásticos certificaron que aquelas primeiras traducións inglesas da Biblia eran fiéis ao orixinal, e moitos ingleses da época aprenderon a ler e a escribir nesta lectura e memorización de textos bíblicos. Pero como daquela en Inglaterra a lingua do poder era o francés, e a lectura da Biblia estaba reservada aos sacerdotes, aquel citar a Biblia na lingua dos labregos e dos mariñeiros de máis baixo nivel social acabou producindo a desconfianza da autoridade eclesiástica. A lectura libre da Biblia favorecía a aparición de interpretacións incontroladas e, por outra banda, producíalles repulsión ver a palabra de Deus nun inglés tan coloquial e con tanto sabor da aldea. O inglés profanaba a palabra de Deus. Henry Knighton, que presidía a abadía de Santa María de Leicester, chegou a escribir en 1390 que a traducción da Biblia feita por Wycliffe do latín ao inglés, lingua non anxélica, segundo el, fai que os laicos e mesmo as mulleres coñezan máis que os clérigos ilustrados, e deste xeito as margaridas evanxélicas tíranselle aos porcos. O inglés, lingua indigna da liturxia, lingua dos porcos, tivo que loitar pola súa normalización ata o século XVII. Dende Galicia, compría non esquecer estes datos. Ben falado. Cal é o paxaro que fai cucu? Cucu. Ves como sabes? Filgueira Valverde contou que en 1933 os galeguistas católicos organizaron un Vía Crucis en galego en Santiago na igrexa da Universidade. E unha mulleriña da aldea asistiu a aquel Vía Crucis toda emocionada porque vía que aquela xente se dirixía a Deus na mesma lingua que ela falara cos seus pais e que agora falaba cos netiños. E contra o final achegouse un deles e díxolles: «Ai, Señor, que cousa máis bonita! E non será pecado?» A min isto lembrame aqueles tempos nos que o inglés era unha lingua da aldea e se prohibía levar a Biblia en inglés ás aldeas porque decían que era faltarlle o respeto a Deus. Non fagan caso. Por moi alto que poñan o zapato, non lle van chegar a Deus. Ademais, Deus diz que prefire os pequenos e os humildes. Está no Magnificat, Lucas 1:52. Abur.